Creo que si se me escoita, como tamén son mestra, creo que vou a presentar de pés, non é problema. Porque creo que me comunico mellor e porque me divierto máis. Bueno, moitísimas gracias. Estou moi contenta de estar aquí. Cando me chamaron aquí os compañeiros, a verdade é que moi humildemente conteille a Rafa que sendo o tema das xornadas a figura de Casto San Pedro, eu non sendo especialista en Casto San Pedro, moi humildemente dixenlle, vos estás seguros de que podo aportar algo neste sentido. E non podo aportar nese sentido concreto, pero estiven tratando de ver como podería falarvos do meu traballo, do meu proxecto de investigación, da miña tese doutoral, da miña situación laboral de vida, que me parece interesante poñer de manifesto para facer un pouco tamén unha reflexión ao respecto do estado da antropoloxía social hoxe en día no país, e logo porque teño unha perspectiva crítica gracias ao traballo de investigación que eu elaborei, que ides ver agora máis ou menos. Teño unha perspectiva bastante crítica ao respecto de como se está reproducindo agora mesmo representación cultural en Galicia a nivel institucional, a nivel turístico e hasta incluso a niveles individuais. Entón, hai unha especie de circulación de representación cultural que a min tenme un pouco inquieta, non? Entón, eu son efectivamente antropóloga, tamén son musicóloga, ningunha das dúas miñas carreiras as fixen aquí, non tiña donde. Eu titulei en Musicoloxía na Universidade de Madrid, Historia e Ciencias da Música, e despois decidín titular tamén en Antropoloxía Social nesa mesma casa, na Universidade Autónoma de Madrid, para acabar de ser, digamos, o que son agora, que é etnomusicóloga. Considéronme musicóloga, antropóloga e etnomusicóloga e todas xuntas e, bueno, trato de artellarme aí, non, digamos. Eu fixen un traballo de investigación no que vin que Galicia figuraba conxelada, postalizada e estampizada, basicamente. Eu fixen un traballo de investigación sobre como se construiu a arquitectura do estereotipo cultural galego a partir do uso do folclore musical galego nas imaxes do noticiario Nodo franquista. Ese foi o meu traballo de investigación. Nodo non só ten noticiarios, que é o que todos popularmente coñecemos como Nodo, tamén ten outro tipo de entregas cinematográficas, ten documentais e ten unha revista Imágenes, que é unha especie de revista cinematográfica, que pode ter números de diferentes duracións. Pode ser de 10 minutos, esa reportaxe, como pode ser de 40, 30 ou algo así. Os noticiarios son un mosaico de noticias, digamos, que se agrupan nun número de noticiario que solía ser, chegou a ter unha duración estimada duns 10 minutos de duración. E os documentais son documentais, basicamente, pretenden documentar. E aí Nodo recurre a unha linguaxe, como imos ver agora, máis etnográfica, considerando etnografía algo moi entre aspas, porque é unha pseudoetnografía que en realidade a Nodo sírvelle para verificar un discurso que se construe sobre nós e de determinado xeito. Vale, despois de explicarvos isto, vou a tratar de compartir convosco cal é a miña preocupación agora mesmo a nivel antropolóxico no país, tendo en conta tamén cal é o estado institucional da antropoloxía e das antropólogas e antropólogos no país a hora de traballar e desenvolver, bueno, pois desde coñecemento hasta crítica ou diferentes perspectivas, non? Vou tratar de falarvos primeiro de Nodo e de como esa imaxe se pode estar dando hoxe en día e de que xeito creo que nos pode estar afectando e como a antropoloxía social e a súa crítica e a reflexión
pode motivar cambios de deriva que a min me parecen bastante urxentes a hora de representar culturalmente o país. Outra cousa é que nos fagan máis caso ou menos, pero nós non vamos a... Bueno, eu non vou a evitar decilo. O meu estudo é o seguinte: eu fixen un traballo de investigación procurando todo o material folclórico galego que tiña o soporte audiovisual Nodo entre os anos 43 e 81. Por que esos anos? Porque o 43 é o primeiro ano de produción de Nodo e o 81 é o último. Si, xa sei que vai bastante adiante, pero é así. Así foi. A obligatoriedade de proxección de Nodo en pase previo a calquera película en cine español ou Colonia mantívose dende o ano 1943 ao ano 1976, pero producíronse números de Nodo e documentais e imaxes hasta o ano 1981, concretamente o mes de maio, e aí desmantelouse o organismo e quedou reasumido, digamos, en Radio Televisión Española, a súa última plantilla e os seus últimos os últimos coletazos, digamos, quedaron en Radio Televisión, que é de quen dependen os fondos hoxe en día. Eu estudiei como se produce un discurso cultural dunha Galicia estereotipada e subalternizada a través do uso do folclore concretamente musical e dunha imaxe concreta do folclore, non só do folclore musical, sino do folclore en xeral, debido a folclorismo, e da cultura en xeral reducida a tópicos estámpicos absolutos, non? Como as relacións e usos de poder se foron dando en Nodo e como esos usos de poder foron construindo unha imaxe de Galicia e o galego ata facer dela, digamos, un produto cultural ao servizo, neste caso, a través de Nodo, de intereses políticos, ideolóxicos, económicos, sociais, morais, éticos do goberno franquista. Nodo é un reflexo audiovisual de cambios, dos cambios concretamente políticos que o propio réxime franquista necesitou, sí, na súa propia constitución política. Pero tamén é reflexo de pervivenzas ideolóxicas do réxime e foi referente simbólico de como a imaxe cultural de Galicia se foi modificando cos anos segundo os intereses fosen uns ou outros, como imos ver. E que consecuencias ten ou tivo de cara ao futuro esa reproducción cultural e representación de Galicia na actualidade e ata hoxe. Cal foi a miña hipótese? A seguinte: Nodo foi unha ferramenta cinematográfica franquista que construiu dende o poder unha imaxe cultural estereotipada, conxelada, de Galicia, onde a música e o baile folclorizados xogaron un papel central no exercicio da dominación simbólica de Galicia frente a España franquista, con claras consecuencias de futuro que eu creo que siguen en marcha. Este uso desa cultura presentaba unha Galicia subalterna no marco dun proxecto nacional que era ideolóxicamente católico, anticomunista, ultracatólico, anticomunista, imperial, patriarcal e esencialista. Os obxectivos principais dese exercicio foron a legitimación política a través do uso do folclore, por exemplo, bailando ya Franco cando inauguraba un parador, a dominación simbólica, que non é única a Galicia e outros territorios, senón todos, que quedaron subalternizados tamén, e o desenvolvemento económico posterior a partir da explotación turística dos estereotipos. Este proceso, este último, o da explotación turística a través dos estereotipos, continúa vivo hoxe, sigue fomentando unha visión de Galicia profundamente colonial e estereotipada, e a ausencia da antropoloxía forte nas institucións non facilita nada revertir ese proceso, porque é un proceso sistémico e hexemónico, dende o meu punto de vista. Estos foron, digamos, estas son as estrategias discursivas de representación principais de Nodo a hora de utilizar o noso folclore. O folclore, como vos dixen, o servicio de legitimación, o folclore arquitecto o uso do folclore como arquitecto do estereotipo para unha dominación simbólica, que é o que nos chamamos na miña tese doutoral o galaicismo, xa veremos o que é, e como ese estereotipo posteriormente, porque isto é, sobre todo, nos anos 50, na década dos 50, e como a partir dos anos 60, sobre todo ao albor do fraguismo, a partir dos 64, como todos esos estereotipos simbólicos se construen
ou que xa foran construídos se poñen ao servicio dunha promoción turística particular. Cales son as ideas básicas tratando de ser así un pouco rigurosa a nivel teórico? Eu, a nivel teórico, baso toda a miña teoría, bueno, toda non, pero bueno, digamos que para resumir e pasar a ver nodos. Tratei de centrarme en, vou vos explicar como tres conceptos. Eu, para poder soster o concepto de galaiquismo, dese discurso galaiquista que ten nodo sobre nós, baseime nun concepto dun antropólogo palestino que se chama Edward Said, que desenvolve un pensamento en torno a un concepto que é orientalismo. Para Edward Said, o orientalismo é a imaxe de representación que chega definida desde Occidente sobre Oriente, concretamente sobre o mundo islámico, elaborando así un discurso que ven definido desde Occidente sobre Oriente, un discurso hexemónico que se move entre o temido e o exótico. ¿Sí? Enténdese? Vale. Básome tamén no concepto estereotipo de outro autor de colonial que se chama Homi Bhabha, porque para que se construa colonialismo, digamos, simbólico, fai falta, ou o estereotipo é algo moi importante, porque o estereotipo permite fijar unha realidade cultural viva nun produto repetido, facilmente utilizable, digamos, e é unha estrategia discursiva que fixa e repite, digamos, a outredade da outra cultura para, a partir dela, poder dominala. Así, desactivas a diferencia e, polo tanto, todos esos perigos asociados a ela e aparecen, como por exemplo en nodo, os povos postais, os produtos culturais, tipos ou clichés, e a sensación de conxelación histórica, de que nada pasa, de que Galicia era igual nos 40, que nos 50, que nos 60, que nos 70, que nos 20. Podería ter sido exactamente a mesma e, de feito, nunca se sabe moi ben cando foron rodadas as imaxes, se non aparece na propia ficha. Vale. E logo baseume nun concepto moi interesante dun autor iberoamericano que se chama Pablo González Casanova, que mantén que precisamente o proceso de colonialismo pode darse a nivel interior dentro dun mismo Estado-nación, cando menos a nivel simbólico, por exemplo. E eu baseume tamén neso para poder, digamos, utilizar as teorías de colonialistas ou poscolonialistas para ler como Galicia, esa Galicia aparece representada frente a España, non? Entón, é un proceso de colonialismo no mesmo Estado-nación. España, a partir do golpe de 1936, subalternizou a todas as partes, todas e cada unha delas, incluída Castela mesma, que foi o icono territorial histórico do franquismo que se elixiu subalternizando a todas as demais, pero en realidade foi a parte que adquiriu dimensión total, pero a Castela mesma quedou sin dereito á particularidade propia tamén, e en realidade foi un territorio inventado tamén, en grande medida, así que tamén quedou nese sentido subalternizada ela mesma. E finalmente, se temos en conta que o golpe de Estado foi un golpe violento, nuclear, con un levantamento militar que foi colonizando territorios, non parece descabellado considerar as teorías. Entón, a colonia implica violencia, violencia ocupación, e a ocupación implica a posterior colonización. Bien, o galaicismo. Que é o galaicismo? Pois é o discurso que se produce sobre Galicia dentro de España, no que se presenta un pobo subalterno, dominado e colonizado. Como se presenta Galicia no nodo? Pois así. Galicia é unha Arcadia, sobre todo unha Arcadia, por encima de cualquier outra cosa. Galicia é o final do mundo coñecido, non só Finisterre, Galicia inteira, é ese lugar o noroeste, que non só é o fin do mundo coñecido, sino que é o final do mundo que é posible coñecer. Galicia é céltica, e diréis vosotros, como? Como é posible que se apunten al celtismo los de nodo? Pois efectivamente, e eu, a miña teoría é a seguinte: se o propio nodo utiliza as teorías celtistas da raza, por un lado, apoia a posible teoría de que efectivamente un pobo con pasado guerrero bárbaro, como son los celtas, xustifica a colonización e dominación, por un lado, e por outro lado, utilizando, desactiva o posible uso que se lle poida dar a esa diferencia
que se poida utilizar, mitificado ou non o celtismo. O sea, certo ou incerto, históricamente falando, pero bueno, se apunta al rollo. Pero non solo, Galicia parece virxe, salvaxe, inxenua, doce, alegre, poética, pastoril, tribal, profundamente tribal, es una tribu, somos el buen salvaje, en términos pura y exclusivamente antropolóxicos. Galicia é mítica, mística, cristiana, rural, labrega, antiga, podo seguir, pero os estudios adxectivos calificativos en Nodo son a clave, basicamente, para poder entender ben os elementos constitutivos dese discurso galaiquista, digamos, non? Galicia e sus gentes. Documental do ano 1951. Documental en blanco e negro, dirixido por Alberto Rey González e Cristian Ambander. Por suposto, ningún deles galego, como imaginaredes. Galicia e sus gentes son 59 minutos de metraxe no que quedamos definidos nós e o país inteiro, e os nosos elementos culturais, e as nosas cidades, as nosas aldeas, a nosa xente, a nosa lingua, a nosa historia, a nosa música, o noso folclore, a nosa empanada e o noso viño do Ribero. Vale, todo eso queda definido aí. O subtítulo é Ayer y hoy de las tierras meigas. O sea, esto hay que leerlo entero. Galicia y sus gentes. Ayer y hoy de las tierras meigas. Vale. É un exemplo paradigmático en Nodo de como efectivamente se desenvolve o galaicismo. E vamos a velo. Entón, ides a ver unha pequena parte que, por certo, a banda sonora é toda orquestal, baseada seguramente en algún cancionero, porque o compositor era malagueño, en realidade foi un encargo de toda unha banda sonora orquestal, pero que en realidade son melodías populares, así que seguramente en algún momento tivera acceso a algún cancionero, pois, por exemplo, Castro San Pedro ou calquera outro, en calquera caso. E o único momento no que esa banda sonora super orquestal do noso folclore se rompe é no momento no que aparece a romería, que é unha romería, como ides ver, actuada, porque se vos tes estado de romería, que seguro que moito, vos ides ver que isto non é unha romería, en realidad é unha escena para a cámara, é dicir, non é unha invención, unha recreación daquilo que entendía Nodo que tiña ese folclore galego. Si, que foi o máis probable? Pois que se puxeran en contacto con algunha agrupación de Pontevedra, por exemplo, ou de calquera lugar, porque en realidad non se sabe exactamente onde foi rodada a romería, porque empeza a contar, ides ver, que fala da romería de San Benitiño de Lérez, pero é que logo aparece un Pinar que nada que ver, e dis, pero isto non foi grabado no mesmo sitio. Ides ver como dúas escenas moi raras, que están pegadas entre sí, para pretender ensinar algo. E aí é onde, sí, aparece xa o estereotipo absoluto do folclore. Tamén ides a ver como as imaxes, cando danzan, cando bailan, están aceleradas a cinta. Entón, iso todavía incrementa máis a sensación de absoluto ridículo del buen salvaje, allí bailando con su, por supuesto, traje regional del coros y danzas de la sección femenina, con su rojo y negro, y con sus fórmulas folcloristas a morir. Bueno, aí vai. Ai, non, pero non vai. Isto non paso rápido. O que vos contaba antes de verlo. A linguaxe é unha etnográfica, e isto é peligroso dentro do meu punto de vista, porque é unha ferramenta de verificación. Que quere dicir unha ferramenta de verificación? Que utiliza unha linguaxe máis etnográfica, documentalista, para que o espectador e a espectadora teña a clara sensación de que aquilo que está vendo é veraz, e por lo tanto cierto. E esa é unha estrategia moi potente de comunicación. O modelo de cine chamase exposicional porque basicamente expón as teses principais do autor. Recíclanse materiais constantemente, é dicir, materiais que foron rodados no ano 51 e proxectados no 52 volven a aparecer noutro documental no 55. En vez de chamarse Galicia e sus gentes, se llama Contrastes de Galicia, ou Rutas Galaicas, ou algo así. Entón sigue aparecendo ese mismo material que tu viche no 47, no 51 e no 53, no 60, o cual incrementa esa sensación de conxelación. É un cine, este do galaiquismo, especialmente desenvolvido nos 50, presenta unha Galicia subalterna como estrategia para a xestión da contradición, apropiase de elementos culturais para a desactivación simbólica e, ojo, en lingua galega. E dirás tú, bueno, non, se apuntan al celtismo, pero non irán a falar en galego. Pois sí, sí, señor, sendo galego un idioma absolutamente perseguido como todos os demais, Nodo
porque é nodo e se lo pode permitir, utiliza a lingua galega nas súas imaxes. Por qué? Pois no que falábamos antes. Primeiro, como desactivación simbólica. Usastío galego e se acabou. Segundo, porque es unha curiosidade máis. Porque o galego en realidad lingüísticamente non era tan peligroso como el euskera ou el catalán. En realidad era como unha curiosidade máis daqueles salvajes que, mal que ben, falaban castelán mal falado. Estou sendo irónica, obviamente, creo que se entiende, pero digamos que non resultaba especialmente, sí, exactamente, perigoso ou subversivo. Entón era unha licencia que se podían permitir nesa imaxe tipista que se mostraba de nós. Sí? E de feito utilizanse tamén iconos culturais, adiviña de cual? Literarios, porque castelao non vai ser, pero por exemplo, por supuesto, esta idea da Rosalía chorobiqueira, melancólica, galaica, esta idea, entón utilizanse versos tamén. Que pasa con esas cousas? Que pasa con, e diríades vos, pero entón recollen son, non, a xente non fala nada, a xente que aparece en plano non di unha sola palabra. Son locutores de Madrid traducindo ao galego un guión feito por un guionista. É dicir, que a mí parece un exercicio de violencia simbólica atroz, porque eso non significa solo que che quiten a voz, sino que che secuestran directamente. Aparece o teu corpo na imaxe con un diálogo que non é teu no teu idioma, con acento simulado. É bastante ben, ademais, para colar. Está feito como aparato de verificación. E eu acórdome dun libro maravilloso que podedes ler, un clásico de antropoloxía, que se chama Pueden hablar los subalternos, de Spivak, que é unha autora tamén de colonial. Sí. Poden falar os subalternos? No. Xa non do fala por eles. Bueno, ahora sí. Preparados? Vale. Minutos del folclore musical. Los paladares saborean las dulces rosquillas. También llega el momento de repartir e ingerir la clásica empanada, prodigio de una cocina primitiva y sabrosa. Por todo el campo rueda la melodiosa música de la gaita. Non busques novia na feira, e menos na romaría. Busca rapaza na casa, vestidas de cada día. Pero nadie hace caso a la letra de la canción. Ahí va. La muñeira, con el alalá y el canto del tambor, constituye una de las mayores y mejores riquezas melódicas y poéticas de la región. Ahí está. Además es Xota que está bailando, seguramente. Muy natural. Mola, Bueno, e agora para inquietude de todos e todas, vamos a poñer o último minuto dese documental no que o locutor ten a ben deixar ben definido, e aquí sí que me poño seria, quen somos, como somos, o sea, que somos nós? Que somos nós? E que pasa agora? Esta es Galicia, tenaz, silenciosa, callada, profundamente mística y finamente alegre,
ejemplo y prece de la España inmortal. Que nos quede claro. E chegaron os anos 60 e entón a cousa cambiou, ou non, pero o folclore púxose ao servicio da explotación turística e concretamente, moitas gracias, concretamente para o desenvolvemento da Red Nacional de Paradores. Vamos a poñer un fantástico imágenes que se chama Paradores de Turismo e aí aparece Baiona, porque a pobre de Baiona só ten dereito a aparecer en Nodo gracias ao seu parador, logo nada máis. Aquí xa aparece unha España Yeye tamando unha que era actriz de teatro que se chamaba Nuria Torray, ya en esta idea del destape en Galicia, haciendo cosas de gallegos como esquí acuático e rollos así, eso que practicamos tanto, vivindo a súa experiencia turística de modernidade naquel país que nos anos 50 era o colmo do atraso e que nos 60 seguía a ser, pero divertidas. Así que, bueno, ese icono estereotipado de Baiona e o seu parador e o seu vínculo constante ca colonización colombina, e o folclore preséntase como experiencia de participación cultural para el turista. Viva a súa experiencia. Seguro que vos sona actual. Unha colaboración con Televisión Española e Nodo. El Parador del Conde de Gondomar en Bayona reúne todos esos atractivos. Situado en la península amurallada, es en realidad un edificio modernísimo, abierto a la belleza única de la ría de Vigo. De feito, o edificio é tan moderno que é inventado, medievalizado, ese sí, pero novo. Le pregunté a Nuria Torray cómo fue una directriz allí. Teóricamente, estaba descansando de su pasada temporada en los teatros oficiales, donde precisamente representó una obra de Valle Inclán. Pero en realidad, yo creo que estaba poniendo pruebas su resistencia. Ahí está Nuria, cuidado, te enseño. Porque conozco bien su temperamento y sé lo peligroso que puede resultar aceptar una indicación suya. Bueno, ¿qué te parece Bayona? Fue uno de los astilleros más antiguos de España. Y el primer puerto donde desembarcó Colón la Vuelta de América en la Pinta. Hay un monumento para recordarlo. Mañana lo vamos a ver. Pero yo estaba dormida aquí tomando el sol. Hoy hay romería de las Ferreras, digo yo. La romería en la celda de Pontevedra me parece que se llamaba de San Quintín. El lugar desde luego era precioso. Y la música también. E aí está la ninfa, descalza, entorpecendo, obviamente. Esto sí que é unha situación claramente captada, unha situación real, obviamente. Pero bueno, por outra parte, hombre, esto respeto antropológico ninguno. O sea, está... Bueno, pues está molestando. Y el guardia detrás. Para que pueda ser grabado todo. Ese mismo día recorrimos algunos pueblecitos de la costa. Con Carro es un viejo puerto de pescadores. Y todo me les ha declarado conjunto monumento. La verdad es que... Y por último, outro que mola un montón, que é super gracioso, de como se promociona Galicia no exterior, hasta incluso no Xapón. Bueno, aquí eu baseo parte da miña teoría nun libro fantástico e maravilloso que me sirve tamén para analizar os procesos de parque etnotemático na actualidade, hoxe en día en Galicia, de como nos estamos etnotematizando a nivel cultural. Ese libro chamase Etnicidade S.A. e é dos Komarov, Jane e John Komarov, e fixeron un traballo grandioso sobre o seu análisis sobre como a cultura zulú se estaba convertindo nunha empresa en sociedade limitada para, por un lado, sobrevivir culturalmente nun mundo capitalista profundamente salvaxe, que non respeta
ou fagocita elementos culturais e como, por outra parte, eso alimentaba diferencias económicas dentro, bueno, todos os conflictos que xenerou ese feito en sí, non? Aquí o folclore presentase como embaixada, como un lugar de promoción de tópicos, a experiencia no temática para o visitante e a cultura folclorizada como produto empresarial e de aí o mercantilismo cultural. Esta é a visita duns ximnastas japoneses en España. E en esa visita por España visitaron Galicia e vivieron su experiencia etnotemática. Hasta que no temos. Empezamos un poquinho tarde, pero dime que... Sí, ¿cuánto? Hasta menos 5. Ah, no, que... Sí, ahora se acabó eso, si no, no va a faltar. Vale. Sí, Oides. Parador de Bayona. En el camino con la maravilla al fondo de la ría de Pontevedra. Ahí estamos. Que con toda gentileza ofreció un vertical de danzas y canciones gallegas. Después de avanzar notas a la legendaria y céltica gaita, Legendaria y céltica. espontáneamente con los actuantes y ensayan, no cabe duda, Ensayan. los pasos de nuestros típicos bailes. Hai que dicir que lo fan bastante ben. Bien, isto foi, a grandes rasgos, a imaxe que durante 40 anos, coas súas pervivencias e os seus cambios, mostrou Nodo de Nós. Pero que pasa hoxe? Que pasa hoxe? Bueno, pois, dende o meu punto... Eu vexo o galaiquismo por todas partes. Pode ser de formación profesional, pero creo que seguimos en... Está reinventado, absolutamente, digamos que mostrarlo así estéticamente no colaría en absoluto, pero yo lo veo en todas partes, nas cartas dos bares, vexo un país a la gallega, con aceite, sal e pimentón, e estou profundamente preocupada. E digo con aceite, sal e pimentón porque un informante meu do traballo de campo decíame: mira, eu descubrí que era a la gallega nos restaurantes de Madrid. E digo, ya que era? Botarlle a todos sal, aceite e pimentón. E xa está, e o caldo tamén. Bueno, muller, entonces todo leva a categoría, todo leva esa categoría que deixa de ser caldo para ser caldo a la gallega, ou deixa de ser pulpo para ser pulpo a la gallega, ou deixa de ser folclore para ser folclore a la gallega, cultura a la gallega, Galicia a la gallega. Entón eu vexo un proceso vivísimo de unha Galicia a la gallega e preocúpame tamén que non haxa máis antropoloxía neste sentido, que creo que moito estamos traballando nese eido, porque Miguel Anxo Murado desenvolveu o seu libro A outra idea de Galicia dende esas perspectivas, inda que sexa un libro de divulgación está escrito maravillosamente. Coñeces ese libro, non? Sí. Pois os que non o coñezades ou debedes coñecelo. É maravilloso, está super ben escrito e deconstrúe esa imaxe tópica, típica de Galicia. E hai outras persoas que traballan desde aí. Como se promociona Galicia ahora mismo? Bueno, como o bo, sigue estando esa idea de boa, de paisaxe inalterada, de paisaxe inocente, de virxe, de primitiva, de esencial, de viva a súa experiencia mítica, mística, que ahora está reforzada polo concepto do camiño e o bo camiño. Descubre un lugar donde carnerte con tierra, mar y aire. Atención aos verbos e calificativos. Un lugar donde encontrarte de nuevo con la naturaleza, la cultura y el mejor silencio para tus sueños. Donde residen el final de la tierra y el principio del cielo. Donde buscar la aventura y sentir la libertad. El esquí acuático de hoy. El lugar donde nace la calidad con la que amamos nuestros productos. Donde surge nuestra forma de divertirnos. Y sobre todo,
la mejor gastronomía del mundo. Eso sempre. A abundancia, por suposto. Le damos la bienvenida a nuestro gran paraíso. Galicia, el buen camino. Eu non sei se son eu, pero eu escoito os mesmos verbos, os mesmos adxetivos calificativos. Sigo escoitando isto de primitivo, de naturaleza, de hermosa, eu sigo escoitando isto, non? Isto que imos a ver agora é un vídeo promocional da BBC, sí? Dentro do Parador de Santiago de Compostela. Non é un vídeo que fixera o Parador de Santiago de Compostela, é un vídeo que fixo a BBC para promocionar que se animen a vir a Santiago de Compostela aos visitantes. Vale. E de saber unha queimada dentro do Parador rara. A queimada xa é rara de por sí, xa é unha invención en si mesma, de feito desenvolvida para a rede de paradores de Galicia. É un produto inventado. A aguardiente non, pero a queimada sí. É un produto a la gallega, sí, para paradores. E aquí imos ver a unha dama vestida de druida. Non vou a poñer entero, que perdemos tempo e creo que a idea píllase rápido. Facendo unha suposta manifestación cultural dun elemento cultural noso que en realidad non é inventado, que a mí parece que os antropólogos e antropólogas non nos asustamos facilmente porque sabemos que todas as tradicións son inventadas de algún xeito, pero é que isto non é que simplemente sexa unha invención, é que é unha invención que estereotipa, que ten un custe cultural altísimo, que sigue alimentando cousas que teñen que ver con moito machaque sobre a idea do propio, e entón, dende o meu punto de vista, alimenta cousas negativas. Se queremos acollelo desde un lugar digno e porque ademais escollemos que así sexa, fantástico, pero pasa isto. La queimada es una bebida tradicional de Galicia. Un pato marrón. De varios elementos. El licor, también llamado aguardiente. Firewater. El azúcar. Super La galego. piel de naranja. Tamén. La piel de la manzana y 7 gramos de café. Pero lo que la hace realmente especial es el fuego. E sigue, vai a soltar o queixuno enteiro. Isto que os poño aquí é a BBC Travel, aí podedes ver como nos venden, esta idea do celtismo xa absolutamente erradicada do mundo universitario, que xa como esta. Bueno, ela sigue aí. Podedes visitar vos na BBC News, druidas en witches. Sí. Este é un país de druidas en witches. Eu ríome, pero a ver, non me hace ninguna gracia. E, bueno, sí, el merchandising, eso é moi importante no mundo de hoxe. Más cosas. Eu sigo este o cartaz de Galicia o Camiño Xunta de Galicia para celebrar o Día da Patria o 25 de xullo. E eu sigo vendo estereotipos, sigo vendo paraguas, porque aquí se chovendo moito, vexo a gaita, vexo esquí acuático, vexo o pulpo. Elixe Galicia, Galicia, o bo camiño. Galicia latexa, con forza dentro de nós. O día de festexar todo o que nos une, que non o que nos separa. Isto é moi importante. Logo pasa isto. A mí, todos sabedes o que estades vendo ou explico? Algún reside en Compostela? Bueno, este non é coña, é unha foto real. Chámase Mercado Gastrogalaico, que eu cando o vi con luces azuis a primeira vez que o dixen, Dios, o universo non para de regalarme documentación de tesis doutoral. Como eu podo inventar un termo que se chama galaiquismo e que un ano despois salga un mercado gastrogalaico? Alucino. Bueno, esta é a Galiciana, que é unha nave inmensa
que está en Compostela e que está aderezada con todas esas cousas que son nosas, pero convertidas, como dirían os Komarov, en etnicidade a la venta. Sí? É unha nave enorme cuxa estética é industrial, como se fora Brit, en realidad é como super hipster, con bancos corridos, como as das pulperías, tes que ir pedir ti os chiringuitos a comida, servirte tu comida, la pagas e vas ao teu banco corrido. E chamase mercado gastrogalaico e todos os bares de redor fan un guiño a esa cultura nosa, pois non sei, frases graciosas, como as que aparecen nas camisetas, sobre o noso e o galaico, non? Dende lá con grelos, o que queirades, o que non vou moito por ali. Pero bueno, aquí hai unha tenda, por suposto, de Artesanía Galicia, porque hai merchandising, e logo hai millo colgado polo teito, millo, disecado, e cunchas de vieira nunha parede enteira, e logo, bueno, ide, visitadeo, é curioso. E esta, por exemplo, é unha promoción turística nunha página web invitando a xente a visitar Galicia. Una ruta para recorrer Galicia en coche por 7 pueblos congelados en la Edad Media. Bueno, pois isto está activo, Esta é unha web de hoxe. E resulta que buscando cousas curiosas para atraervos, fijadevos hasta que punto a televisión, o cine, genera representación cultural que despois da serie de Fariña hai quien te hace el tour Fariña. Vive la experiencia. Esto es la más absoluta actualidad. Vive tu experiencia Fariña. Habría que preguntar cal exactamente, porque es como... Pero para que vexades que se vai reinventando todo, non? Isto, por suposto, non é institucional, isto dependerá. Isto será unha empresa particular ou o que sexa. Pero digamos que de xeito individual ou colectivo ou institucional, eu vexo que está pasando isto. E, de novo, quienes somos... Bueno, bien, estaba en Antropoloxía en Galicia. Eu son antropóloga e son profesora de música. Pertenezo ao ensino. Encántame dar aulas e formo parte do grupo docente, do corpo docente, con moito orgullo. Agora, se quixera dedicarme a ser antropóloga, complicado sería e tería acabado en 5 minutos. Esta antropoloxía é, non sei, non sei cal é o estado. Hai moitísima xente traballando antropoloxía en Galicia e moi pouca xente, como a min, ten estructura detrás. Eu son antropóloga e fago investigación de xeito absolutamente anexo e fora de institución. Cales son os departamentos que están desenvolvendo a antropoloxía hoxe en día? Bueno, sabedes que a antropoloxía non se pode estudiar aquí, igual que a musicoloxía, pero hai un departamento na USC que se chama de Filosofía e Antropoloxía, é un departamento pequeniño, pero están ali, tuvo grandes profesores, como por exemplo Marcial Gondar, de Antropoloxía, pero moitas desas plazas, cando se xubilan, están sendo amortizadas, entonces... na Universidade da Coruña tamén hai un departamento relacionado coa socioloxía e antropoloxía. Na Universidade de Vigo algo creo que tamén está pasando, pero son departamentos moi pequeniños. Logo temos o Psico Incipit, o Instituto Padre Sarmiento, como decía Xavier, temos o Museo do Pobo Galego e moitas institucións traballando moi duro, pero en realidad, e isto seguro que o pode mellor contar el, seguro, moito mellor que a min, hai 8 antropólogos, creo, traballando. No, composto de antropólogo. Composto, plaza fixa en institucións, tal, 8. E logo, pois, estamos traballando os demais independentemente. Para min, hai ausencia de institucións e estrutura que este relacionada con antropoloxía, hai ausencia de titulación universitaria de departamentos fortes, hai un minifundismo na antropoloxía galega que é un concepto de Pereiro Pérez. Xa acabo, hai problemas de renovación xeracional das poucas prazas que existen, hai precariedade contractual nas poucas que sí existen. Estou máis pesimista que el, pero en realidad creo que a antropoloxía tamén é forte porque as persoas que a desenvolven o son, pero non a nivel institucional, digamos, non? Hai profesionais non antropólogos ocupando lugares especializados de antropólogos, hai institucións antropolóxicas non universitarias, pero poucas, que non teñen un peso, que traballan prácticamente sin recursos económicos, non son institucións que se estén renovando, hai algunhas que están incluso hasta
digamos, admitir novos profesionais da antropoloxía que están salindo agora, con moitísima formación e con grandes ideas. Hai dificultades de conseguir habilitacións docentes para impartir materias relacionadas cas ciencias sociais no ensino secundario, aínda que isto foi algo que se logrou agora, as habilitacións para antropólogos para poder impartir antropoloxía nos institutos, e hai investigadores independentes asumindo a antropoloxía sen estructura detrás de ningún tipo, pois eu, por exemplo. Hai 2 artigos de Xermán Hermida maravillosos nos que se pode ler extensamente cal é o estado da antropoloxía e cal foi, é dicir, Galicia sempre foi un país que tivo a xente interesada por facer antropoloxía, etnografía, e agora mesmo hai moita xente con reflexión antropolóxica, incluso crítica, para seguir adiante, e hai cousas moi interesantes nestes 2 artigos por si querer revisalos. Posibles camiños de futuro para o sector dende o meu punto de vista, para evitar toda esta imaxe de conxelación na que estamos. Loitar conxuntamente para introducir na Universidade Galega, por fin, o grau de antropoloxía social e programas de doutoramento. E se nos queda tempo, incluso tamén o de musicoloxía, porque pasa o mesmo, en realidade, non? Ainda que, bueno, como comentaba el, eu hasta non sei se está máis forte, non, digamos, a etno que a antropoloxía. Establecer redes de apoio entre as institucións que existen, AGA ou Agantro, por exemplo, son exemplos de como se tecen apoios, fundación de revistas de publicación que sexan espazos de encontro e de coñecemento entre nós, aproveitar a habilitación na educación secundaria para titulados en antropoloxía e seguir loitando, para poder ter visibilización no ensino, poñernos ao servicio das institucións universitarias ou non, para que sepan de nós a posibilidade de renovación. Por exemplo, eu fui por paradores e dixenlles, poñen ao vosso servicio. Fixeron un congreso de paradores, leveilles esta imaxe de paradores, e fun crítica. Bueno, ainda non me chamaron. Pois espera, a ver, espera. O mellor chaman, Bueno, non sei. Pero, oye, polo menos que sepan que estamos dispostos a traballar para que la queimada BBC non sexa algo que se promocionen de paradores, por favor. Bueno, en fin. Motivar dentro das poucas institucións nas que se integran antropoloxía, xornadas, congresos, que xa saen en realidade, elaborar un censo de antropólogos que creo que estaban en Ourense facendo ese traballo, pero casi a nivel individual, e ir máis alá da academia, divulgar, difundir, extender e ensinar. E teño máis cousas, pero voume quedar aquí, porque xa non temos moito máis tempo. Bueno, isto lo visteis, non? Bueno, eu espero con avidez todos os estrenos de anuncios do Gadis. Como vos digo, o universo non para regalar documentación. Este é o Vivamos como... No, este é o da Global Muiñeira. Este vístedelo, non? Bueno, pois entón xa está. E rematar con unha frase maravillosa dese maravilloso libro que é o de Miguel Ángel Murado, que vos trouxen por aquí. Bueno, trouxen moitas cousas. Este maravilloso libro dinos sobre esa idea de vir a esa Galicia conxelada, que o resultado é que todos os anos milleiros de persoas, nalgúns casos decenas de miles, percorren a pé o interior do país por camiños que evitan os sinais do século XXI. A moitos isto deixalles unha imaxe idealizada de Galicia que o fenómeno do turismo rural esfórzase por confirmar na medida do posible. É así como o mito alimenta a realidade, mentras a realidade alimenta o mito, e xa non se diferencia onde está unha da outra. O malo é que o mito da pasaxe inmaculada séguelle moi de preto o da terra sin historia. Miguel Ángel Murado, noutra idea de Galicia, e eu non teño moito máis que decir. Quedo aquí para preguntas ou para mesa de debate, ou moitas gracias polo vosso tempo. Espero que vos pasarades ben.